Sanxenxo repite como o municipio de España con máis bandeiras azuis e xa dende hoxe a primeira da tempada se exhibe nun dos seus areais. A praia de Montalvo acolleu esta mañá o acto de entrega dos distintivos aos concellos galegos. Dos propósitos que se marca a Xunta de Galicia. Por un lado, mellorar no día a día para conquerir aínda a mellor calidade das nosas augas, o mellor estado das nosas praias e os servicios que nelas ofrecemos, en termos de sostenibilidade e respeto polo medio ambiente. E ligado ao anterior, conseguimos outra meta, que é incentivar o turismo na nosa comunidade. A Asociación de Educación Ambiental e do Consumidor concedeu 156 distintivos a praias, portos deportivos e sendeiros azuis de toda Galicia, unha bandeira que recoñece a aposta pola calidade destes recursos. Todo este patrimonio que compartimos, insisto, hai que cuidalo por dúas razóns. Primeiro, volvo a repetir, por nós mesmos, coa responsabilidade que asumimos con nacer en Galicia e con traballar en Galicia. E, en segundo lugar, polas oportunidades que isto trae. Oportunidades económicas, oportunidades sociais, oportunidades para construir un modelo de país no que están empeñadas todas as autoridades mundiais. Galicia é a segunda comunidade de España en número de bandeiras, o superada por Valencia. Porén, Sanxenxo encabeza o ranking de municipios en todo o estado. 14 das súas praias contarán con este distintivo e a aposta do Concello é clara por incrementalos. Sanxenxo invirte máis de 700.000 euros ao ano nos seus areales, pero temos dúas praias moi importantes que son a praia da Area de Agra, que o presidente si a conoce, e tamén a de Nanín, pero esas dúas praias estamos luchando e habrá que invertir un pouco máis para ver se o ano 2020, principio casi do Xacobeo, podemos ter esas 16 bandeiras azules tan soñadas. As bandeiras azuis tamén se verán nas praias de Área da Secada e o Bao, na Illa da Arousa e o Preguntoiro e Campanario en Vilagarcía. No Barbanza, Boiro reparte 7 distintivos entre os seus areais.